Benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina sinxela pero efectiva para manter o corpo en movimento. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, un moi ben acompañado. Como estamos? Moi ben, días. Penso que os estereotipos e os estándares de beleza que moitas veces se publicitan non fan moi ben para a saúde mental das persoas. Cada un somos como somos e, de feito, cando din é que este máis tal, este máis cual, eu teño unha frase estrella que é para gustos, cores. Opino que cada un ten que ter a súa forma de ser, de gustarlle, de vestir, que non hai que seguir estereotipos. Se nos remontamos a séculos atrás xa vemos como eran as tres gracias de Rubens, que os estarían fora de todo prototipo, e daquela era o que se gustaba. Para min o máis importante é ter saúde, é sentirme ben comigo mismo. Imos alá. E comezamos con mobilidade articular, levando o pescozo a un lado e a outro, movimentos suaves, eso é, arriba e abaixo, suave, eso é, moi ben, pasamos ahora, subimos brazos e movimento de rotación, eso é. Bueno, rapaces, gustaríame saber se en algún momento facendo exercicio, tuvestes algunha situación comprometida ou algo así. Que? Imos aí cos sombreiros, porque estaba ahora aquí unha conversación un pouco peculiar. A ver, houve algunha situación embarazosa? Contádeme aí. Eu, personalmente, podo falar de que... Más a cintura. Conta, veña. Nunca me pasou de que saíra nada que non tiña que sair, pero... No, pero pasoume a min. Pois, como di a miña abuela, é mellor perder un amigo que perder unha tripa. Eu prefiro estar calada, vou ser silenciosa, como a fuga de Anxo. Porque os hai silenciosos, hai nos máis sonoros, pero é que é natural, é natural. Tanto cupa atrás, pois ao mellor escapas un porrompompero. Eso é máis habitual do que pensamos, Xuntamos as pernas. Que yo digan Anxo. Imos aí. É a Noemi que atendía. Eu recordo en clases de pilates de botar unhas risas por... O sea, porque ao final hai que tomalo con naturalidade. Son cousas que pasan, escapas e todo o mundo ten gases, non? Cambiamos, así que, bueno, hai que tomarse todo con humor. Ben. Pulsos e nocellos. E non almorzar moito, eso é importante. Hacia adentro. Bueno, eso tamén, a hora de ir a facer deporte, cando sepamos que vamos a facer deporte, tamén hai que mirar moi ben no ir co estómago cheo, vale? Xa non por eso, senón porque ímonos a sentir incómodos e o mellor, pois tamén... Casaugamos, ademais, casaugamos, ademais. Pero podemos sacalo pola boca, o sea, non sería a primeira vez. Moi ben, bueno, sin a ver, xa é moito cachundeo aquí na clase. Imos a facer o quecemento e para iso hoxe imos a utilizar simplemente a esteira, vale? Entón, imos ir cara abaixo e imos a comezar. É normal, é natural que ás veces pois algo salga do seu sitio. Co primeiro exercicio de quecemento que vai ser ponte de glúteo. Talóns cerca do cu, separados en anchura das cadeiras, collemos aire, apretamos e subimos, vale? Imos apoiando vértebras, hai uns 30 segundiños. Eso é, baixamos controlando. Oxe, miña nena vaise morir ca risa co programa, porque os nenos falle moitísima graza. Pois traina un día. Unha última. Non mola traio que revoluciona o programa. E ahora apoiamos o cu e imos aí. Facendo bicicleta, intentamos manter a espalda toda conectada co chan. E aí movemos as pernas. Imos activando todo o corpiño, quitando o frío do corpo. E aí a pedalear. 5, 4, 3, 2, 1. Moi ben, baixamos pernas. Mans atrás, na cabeza. E sin tirar da cabeza, flexión de tronco cara adiante. Traballamos o abdomen. Cabeza apoiada. E imos aí. 30 segundiños.
Imos apoiando todas as vértebras e subimos. Últimos segundos. Vale, moi ben. Rematado xa o quecemento, imos a pasar a traballar na esteira e imos a pasar a traballar en cuadrupedia, vale? Hoxe a clase vai sobre todo eso, traballo en cuadrupedia. Aí gustoume porque a clase de hoxe demos ya todo, pero non foi así de forza extrema, digamos, non sabes? Entonces foi levadeira. Ben, imos a pasar co primeiro exercicio, imos a colocar en posición de cuadrupedia, imos a colocar as mans debaixo dos ombreiros, os xeonllos separados a anchura das cadeiras, aí mantendo a espalda recta. O que vamos a facer ahora é traballar ca perna dereita e posteriormente ca perna esquerda. Imos a levantar sempre flexionada e o que fago é collo aire e solto cara arriba. Inhalo baixar, sempre flexionada e solto arriba. 10 repeticións. Elevo o xeonllo hasta a altura do glúteo. Van 5, pode ser? Sí? 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, agora imos a repetir o exercicio ca outra perna, de acordo? Colocámonos, collemos aire e soltamos arriba. Inhalo baixar e solto arriba. Activando sempre o glúteo, notamos como estamos a traballar esa zona, activando o core, tamén traballo a zona lumbar. Eso é, elevo. Van 6. Cada un ao seu ritmo na casa. 8, a 9 e van 10. Recollemos atrás e imos ir ahora cara adiante. Imos a facer o mesmo exercicio, pero ahora, para non estar sempre encima dos pulsos, imos a facer o mesmo cos antebrazos apoiados. Collemos aire e ca perna dereita volvo a subir. Eso é, moi ben. 2. Activando sempre o glúteo, xa dende o inicio. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Cambiamos de perna e imos alá, vamos. Na casa igual, traballando con nós. Eso é. 3, 4. Notamos o traballiño no glúteo? Sí. 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, recollo atrás, relaxo uns segundiños. Penso que a clase de hoxe estivo ben, foi así como un pouquiño máis suave, non tiña tanta exixencia de tríceps, de non sei que. Eu leveina ben, penso que sí. Imos a partir da posición final do exercicio anterior, que era a perna flexionada arriba. O que vamos a facer é pegar pequenos botes cara arriba, vale? Sempre mantendo o xeonllo na liña do glúteo. 1, 2, 3, 4, vale? Pequenos rebotes, como se quixéramos que a planta do pé empuxar o teito, de acordo? Sí. Entón, sempre que a mesma perna, antebrazos apoiados, ou se estades máis cómodos cos pulsos, como querades, vale? Eu vou facer así, entón, partimos da base arriba e unha vez aquí, 10. Empuxes hacia arriba, 1, 2, 3, 4, acompañando ca respiración. 9 e 10. Notamos aí como se intensifica o traballo no glúteo? Ben, cambiamos. Subo a perna e unha vez arriba. 1, 2, 3, 5. Moi ben, relaxamos atrás. Eso é. E imos a repetir este exercicio de novo, vale? Volvemos. É o mesmo. Colocámonos ben. Perna dereita arriba. E imos alá. 1, 2, 3. Cada vez que empuxo, envigo cara dentro.
6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Eu cambiei o apoio. Vale, vale, como ustedes máis cómodos. Cambiamos de perna e imos alá. 1, 2, 3, 4. Vale. Recollemos atrás e relaxamos uns segundiños. Obvio é que ir alternando o traballo é un pouco máis asequible, porque claro, non carga tanto o mesmo lado, pero bueno, que as repeticións en cuadrupedia foron todos por o mesmo lado, e creo que mañán ímolas notar todos. Ben, agora volvemos a cuadrupedia e agora imos a facer torsión, vale? Torsión do tronco, entón, o que imos a facer? Imos ca man dereita, coloco detrás da cabeza e acompaño co cóbado a man contraria e elevo acompañando a mirada, eso é. Volvo sin tirar da cabeza, só é de acompañamento. E abrimos aí. Imos 5 a cada lado. E unha última. E agora o que vamos a facer é o mesmo, cambiando, vale? Collo aire e solto arriba. Collemos aire, levar o cóbado cara a man. Soltamos arriba. Controlando o movimento. E última. Moi ben, relaxamos atrás. Imos a repetir de novo este exercicio, vale? Na casa igual. 5 con cada brazo, 2 series, volvemos e vamos co dereito, de novo, acompaño e exhalo arriba. Eso é. Catro e 5. Cambiamos de brazo e vamos alá. Collo aire e solto. E última. Moi ben. Recolle atrás uns segundiños. E o seguinte exercicio, mentre eles descansan, vai ser en cuadrupedia isométrico, vale? 30 segundiños, separamos os xeonllos do chan e aguantamos aí repartindo o peso do corpo. Imos a colocarnos de novo. Como ides? Ben. Ben, veña, ánimo, que xa vamos máis da metade. Ben, colocamos os xeonllos debaixo da anchura das cadeiras, mans debaixo dos ombreiros e cas puntas dos pés e as mans apoiadas no chan, elevo os xeonllos uns segundiños, aí manteño uns centímetros e aguanto a espalda reta e aguantamos aí a posición, respirando, exhalando, levando o embigo cara adentro. Volvo ao traballo. Eso, estamos a traballar todo o corpiño. Dous, un, ben. Llegamos ao chan, cu hacia atrás. A cuadripedia, en isométrico, termei os 30 segundos, que xa te vos dixen eu. Tede fe en min que eu, se Dios quere, de chegar. Pois cheguei. E agora o que imos a facer é traballar en isométrico e imos a cambiar de cuadrupedia a posición de pirámide, vale? Entón, nesta mesma posición na que estábamos, levantando os xeonllos, agora o que vou a facer é estendo e levo os talóns cara ao chan. Se non chego ao chan, a onde chegue, vale? Intento manter a perna estirada e aguantamos aí e volvemos á posición de inicio, de acordo? Imos a facer este exercicio 5 veces. Entón, elevo os xeonllos e collo aire e exhalo. Talóns cara ao chan e volvo. Va unha, volvemos. Dúas. Van 3 ahora. Moi ben.
Volvemos, vamos ca cuarta. E unha última. Perfecto, xonllos o chan, cuño hacia atrás, relaxamos. Gustanme moito os egipcios e as pirámides tamén. Ainda me foron salindo. Para ser a primeira vez que a fago non houve queixa. Quédanos os últimos exercicios, que ven sendo, xa fixemos máis veces, o Superman, de acordo? En posición de cuadrupedia, antes facíamos cas pernas flexionadas, ora imos a facer ca perna estirada e acompañando do brazo. Entón, posición de cuadrupedia, vão empezar man dereita e perna esquerda, e vão ir alternando unha e outra, vale? Imos a facer 5 con cada brazo. Collo aire nesta posición e solto, formando unha liña recta, volvo e cambio. Eso é, concentrámonos, intercambiando un brazo e unha perna, van dúas, 3, acompaño a man ca mirada, vamos ca cuarta, e vamos ca quinta e última. Relaxo atrás, moi ben, e xa só nos queda un exercicio, vale? Imos a facer este mesmo exercicio, pero ahora en isométrico. Imos a aguantar 30 segundiños con brazo extendido e ca outra perna contraria e despois co outro. E xa terminamos, vale? Así que imos a empezar co brazo dereito e ca perna esquerda, collemos aire e solto arriba, mantendo liña recta, facendo respiración, aguanto aí, de acordo? Perna estirada, brazo estirado, manteño ben esa posición. Axuda. No, non. Hoxe non preciso axuda extra. Ah, bueno. Últimos esforzos. E cambiamos. Imos ahora a facer outro brazo, outra perna, imos alá e xa rematamos, de acordo? Aguantamos aí, últimos 30 segundiños. Moi ben, estiramos ben esa perniña arriba, altura do glúteo. Últimos segundos. 3, 2, 1. Moi ben, cuiño hacia atrás, relaxamos. Pois mira, a verdade é que eu estou un pouco o meu, e houve un momento en que me encontrei co pé de Noemi, pero bueno, eu fun boa, eu non a tirei como anxo. Sí, a min pásame constantemente, entonces entendo a Silvia perfectamente que tuvera ganas de darlle aí un empuxón a Noemi, porque si estuvese eu no seu lugar, daba yo fixo. Imos a levar ahora xeonllo cara adiante. Estendo perna atrás, abrimos peito. Eso, temos que notar como estiramos a zona do glúteo. Cambiamos. Epa. Tirei con todo, profe. Non pasa nada, non pasa nada. Aguantamos aí. Ben despaciño, imos colocar de pé. Vamos a acabar de estirar arriba. Imos estirar ahora a zona dos cuádriceps. Agarramos unha perna. Se non somos capaces de manternos así, agarrámonos a calquer cosa que teñamos pola casa. Estiro aí, acerco o talón ao glúteo. Cambiamos de perna. Eso é, xa só nos vai quedar un estiramento. Queda a zona lumbar. Moi ben. Relaxamos. Separamos as pernas. Imos cara arriba, collendo aire. Dende a cintura solto. Deixo caer o peso do corpo. Bon, cas mans cara a un lado, aguanto aí. Cambiamos. Últimos segundiños.
Imos cara ao centro, flexionamos un poquinho as pernas, imos cara arriba e damos por finalizada unha sesión máis aquí en Pulso Activo. Moitísimas gracias por acompañarnos un día máis. Eu son Edio, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí señor. Aí, campións, veña.